Por unha banda, a ampliación da depuradora de Ferrazo e pola outra, a construción de 2 tanques de tormenta na marxa esquerda do Con e a renovación da rede na avenida Rodrigo de Mendoza. Son os proxectos que esta mañá a Xunta presentou ao Concello de Vilagarcía a través dunha reunión telemática. Sobre a mesa, 33 millóns de euros para dar resposta aos problemas de saneamento e depuración na localidade. A intención do Executivo galego é licitar as actuacións este mesmo ano. As perspectivas e a planificación que manexamos é que a mediados deste mesmo ano, se o Concello pon os terreos a disposición e avanza nos trámites correspondentes, podamos licitar esa nova rede de colectores, esos 2 novos tanques de tormenta de 10 millóns de euros e a finais deste mesmo ano, pois a nova ampliación da depuradora actual de Vilagarcía. O Concello salienta que os seus cometidos están xa moi avanzados coa compra do terreo do Triángulo de Vista Alegre e a redacción do expediente urbanístico para posibilitar a obra de dar. Neste caso, o Goberno galego pide a Rebella un último esforzo. E o que pedimos é, a axilidade administrativa no procedimento urbanístico que é importante para o cambio de uso na parcela que precisamos para ampliar a depuradora, e son 33 millóns de euros do Goberno galego ao Concello de Vilagarcía para axudalo nas súas propias competencias que ten o Concello de saneamento e depuración e seguir avanzando nesa ría da Arousa que levamos moito traballo feito. A consellera aproveitou para poñer en valor a importancia destas intervencións para avanzar na necesaria recuperación integral da ría. Lembrou que xunto coa do Burgo na Coruña, a da Arousa é a primeira que conta cun plan de saneamento integral que mobilizou xa preto de 70 millóns de euros e que inclúe outros 44 máis. Son 70 millóns de euros xa invertidos na ría da Arousa, no mellorado do saneamento, e queremos invertir 44 millóns de euros máis neses concellos Vilagarcía, Cambados e Vilanova, co obxectivo de seguir mellorando a calidade das augas das rías, polo noso marisqueo, pola nosa pesca, polo turismo, pola saída pública. As obras previstas en Vilagarcía serán financiadas con fondos europeos do programa FEDER.